secretario que se aproba inicialmente. Bueno, pasamos ao punto 7, que é modificación de determinadas condicións financieras das operacións de endeudamento formalizadas na primeira fase do mecanismo de financiamento para o pagamento aos proveedores de entidades locais. Vas a ver a proposta. Asunto: o acceso ás condicións financieras das operacións de endeudamento suscritas co cargo ao mecanismo de financiamento para o pagamento aos proveedores de entidades locales aprobado na súa reunión de 24 de abril de 2014 pola Comisión Delegada do Goberno de Asuntos Económicos, vista a resolución do 13 de maio de 2014 da Secretaría Xeral de Coordinación Autonómica e Local polo que dá cumprimento ao acordo da Comisión Delegada do Goberno para Asuntos Económicos do 24 de abril de 2014 para a modificación de determinadas condicións financieras das operacións de endeudamento suscritas con cargo ao mecanismo de financiamento para pagamento aos proveedores das entidades locais, o 24 de fevereiro que será publicado no Boletín Oficial do Estado, propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o acceso ás condicións financieras das operacións de endeudamento suscritas con cargo ao mecanismo de financiamento para o pagamento aos proveedores das entidades locais aprobada na súa reunión o 24 de abril de 2014 pola Comisión Delegada do Goberno para Asuntos Económicos derivados da opción número 3. Reducción máxima do tipo de xuro nun 140 puntos básicos diferencial aplicable sobre o Euribor a 3 meses pero do período de amortización. Segundo, confirmación ao plan de axuste existente incluído entre as súas medidas a adopción das condicións do compromiso da Corporación de adoptar as medidas seguintes. Primeiro, adhesión automática ao punto xeral de entrada das facturas electrónicas da Administración Xeral do Estado e de acordo co previsto na Lei 25/2013 de 27 de decembro de impulso da factura electrónica e creación do registro contable das facturas no sector público. A dúas, adhesión automática da plataforma Emprende prevista no acordo do Concello de Ministros para impulsar e agilizar os trámites para o inicio da actividade empresarial de 24 de maio de 2013. E 3, proceder á sustitución inmediata de polo menos un 30% das existentes autorizacións ou licenzas do inicio da actividade económica para a declaración responsable, de acordo co previsto na Lei 20/2013 do 9 de decembro de garantía de unidade do mercado e elaborar un informe de avaliación das normas da entidade local que deben modificarse por resultar incompatibles coa Lei 20/2013 de 9 de decembro de acordo con as directrices pisadas polo Consello para unha unidade do mercado. Intervención? No, explica. Bueno, recibido polo Ministerio as tres opcións para poder un pouco reducir as condicións financieras das operacións de endeudamento contestadas, pois recibimos tres opcións. Vistos entre Tesorería, Secretaría, Intervención eu, a opción que máis se axustaría para un pouco reducir o endeudamento do Concello e non pagar tanto sería a opción 3, o cal a reducción máxima de diferenciación aplicable sobre o Euribor a 3 meses. Con esta opción a coste total de operación extendería a cantidade de 5.818.000. É a que máis axustaría agora mesmo a realidade do Concello, e pola que solamente teríamos que adherirnos ao punto xeral de entrada de facturas electrónicas da Administración Xeral, xa que é un requisito que a 1 de xaneiro xa se ten que ter adherido todos os concellos, e desta forma acabaríamoslo gratuitamente sen ter ningún coste para o Concello. E tamén a adhesión á plataforma Emprende 3, na cal teríamos que facer unha proposta de adhesión para adherirnos a esta plataforma e así facilitar de maneira máis rápida e eficaz o inicio de novas actividades. Dicir que
home, é unha mesma ventaxosa que se mirou no seu momento, así confirma tanto a interventora como o secretario nas súas conclusións. E nada, esperar que se teña unha pouca de cordialidade e aprobar este caso. Bueno, vaya por diante que non vai ser o Partido Socialista o que obstaculice a tramitación deste novo paso no pago a proveedores, pero sí que nos gustaría resaltar unha serie de cousas. Por unha banda, cando se aprobou o plan de pagos a proveedores, o Goberno de España vendeu esta iniciativa como que era unha axuda aos concellos para facer frente ás débedas que contiñan, unha iniciativa en teoría que era moi ventaxosa, pero a cuestión estaba en que mientras o Goberno de España os cargos lle habían dado un 1% e os concellos lle estaba dando un 5,25%. Entón, agora sacan unha nova medida que volven a vendela como que queren axudar os concellos e o que fan é unha aplicación de reducción de intereses, porque claro, teñen margen suficiente de 1 a 5,25, creo que ainda podían reducirnos un pouco máis os intereses. Xa adiantei que non vamos a nosos que coñecemos as medidas, pero sí que resaltar que o martes, cando tuvemos a Comisión de Facenda, por parte do equipo de goberno, estaba o expediente completo, parecía que non facía falta incorporar ningún tipo de informe a maiores, vese que o tempo dá razón aos que no seu momento reclamamos que o expediente non estaba completo, porque onte se nos facilitou un informe e os media hora antes do pleno se nos deu o último. Entón, as cousas, como sempre, se tramitan tarde, mal e arrastro. Aquí hai unhas formas, hai uns prazos, e os expedientes teñen que estar completos o día que se vitaminan, é dicir, tiña que estar completo o martes. E o expediente completouse hoxe media hora antes do pleno. E porque os grupos da oposición recalcamos que era imprescindible para adoptar este acordo que o informe de intervención informara sobre as 3 opcións e que decantara porque o goberno e porque imagino que o asesoramento dos técnicos descartaban tanto a primeira como a segunda opción. De todos xeitos, nas condicións xerais que se establecen en todas as opcións do préstamo, hai unha que vostede non leu, non sei se o omitiu por algún motivo, que é proceder á sustitución inmediata do menos un 30% das vixentes autorizacións e licencias de actividade económica por declaracións responsables. Iso se deixa aberto, non se ve... A plataforma emprendedora. Sí, esa é a segunda. E a terceira é a sustitución. E a adhesión e pois a sustitución das licencias por declaracións responsables. O que non se determina é o criterio sobre como se vai a decidir que 30% desas licencias de actividade, cal é o criterio que se vai establecer por parte do goberno a nivel municipal para diferenciar que 30% entran como declaracións responsables e cales non. Entón, se nos poderías adiantar ese criterio digo eu, porque se nos vamos a adherir e se nos vamos a determinar aprobar esta cuestión, polo menos saber de que estamos falando. O criterio non se determina en ninguna parte da regulamentación que mandou o Ministerio, queda a expensas do que determinen os gobernos municipais. Entón, ao Partido Socialista si gostaría coñecer que criterio vai a empregar este goberno para determinar que licencias entran dentro desa porcentaxe e cales non. Dentro do regulado, na orde do Ministerio, por decirle así un pouco, a grosso modo, tema de licencias, de apertura de cafeterías, así, é que ten todo especificado perfectamente, non ten tres. Tanto datos adicionais como todo, documento de dos entes locais e todo. A ver, non sei se me explico ben ou se vostede non me entende. O que ven especificado é que as licencias de actividade e as autorizacións de inicio de actividade económica se van a sustituir por declaracións responsables, pero só se di que un 30%. Entón nos preguntamos que criterio se vai a entregar para decir que 30% sí e que 30% non. É que só se determina un 30%. Entón, se un veciño ven a facer unha licencia de actividade e a un lle dis unha declaración responsable,
onde vai estar o baremo de que a un lle digas que presente unha declaración responsable e a outro que presente unha licencia de actividade económica? Eso que nos preguntamos. Quen vai establecer ese baremo e como se vai a establecer? Porque os criterios non están determinados no que mandou o Ministerio. En outros concellos sí que están adoptando estas medidas, están establecendo estes criterios con anterioridade a que se trae isto ao pleno. Por iso, como aquí nos asunta, por iso facemos esa pregunta. Non sei se os coñece ou se os repete. A ver, la ley de 33 no hay especificado. Hay para pequeñas y medianas empresas. No te especifica la actividad en concreto a la que salía. Y este año el 30% todavía no lo sabemos. Eso tendrán que mirarlo los técnicos una vez que procederamos en la relación de actividades. Especifico máis. Hai licencias de primeira actividade económica que estarán ahora mismo en tramitación. Se vai aplicar as licencias en tramitación ou a partir de... a ver, non é estou inventando isto. A partir de que empiezan a funcionar. No, é que ese criterio que ten que determinar o Concello, e cales van a ser sí e cales van a ser no, en función da que se vai especificar para un tipo de actividade económica ou no, é que iso hai que determinalo. E unha vez que estén implantados, podes escribir que tanto se presente digitalmente como que estean presentadas en papel se pasen a formato digital. Rosa, é que non... Eu creo que é fácil de entender, creo que o secretario está... se o secretario se nos pode aportar algo... Bueno, esta millón de Eu entendo que non pode as actividades terán que ser, unha vez que se aprobe a ordenanza, que está empezando a salir algunha, que xa teño algún modelo, terase que aplicar a todas as actividades, perruquerías, tendas en xeral, tense que aplicar a todo, porque o que a finalidade que persigue ademais o directivo de servizos é que primeiro o cidadán ten dereito a aperturar o seu establecemento, sempre cando cumpra as condicións, e a continuación o Concello inspecciona, e unha vez que inspeccione, comprobará si realmente cumpre coas obligacións de cumprimento da lei, seguridade, iluminación, ruidos, etc. Pero esa é a finalidade, que todas as actividades se podan aperturar, e inda que eles cifran un tanto por cento, di que polo menos un 30%, eu entendo que non se pode limitar a solamente perruquerías, tendas, tense que abrir a todas as actividades. Claro, pero ese criterio hai que fixalo En ordenanza teremos que regular todas as actividades que se poden sujetar. Que se vai a fixar a posteriori. No, na propia ordenanza tenemos que regular todas, pero me refiro, a posteriori da probar isto, que ahora mismo o criterio non está establecido. Non hai ningún criterio establecido a día de hoxe para establecer o 30% ese de mínimo. Na ordenanza terá que regular todas as actividades que permitan. Claro, pero que aquí fala de suscripción inmediata do menos un 30% das vixentes. Es decir, das vixentes, entendo? Non as que están en tramitación, sería para as que está ahora mismo tramitando, o sea, as que realiza o Concello Habitual, pero non de tramitación. Alguna intervención máis? Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Explicación de voto, brevemente. O PNG manifestou na comisión informativa do pasado martes o seu ditame contrario á aprobación deste expediente e a súa disposición a solicitar a súa retirada e votar a súa retirada caso de que non se cumprise unha serie de condicións, entre eles perfeccionar a completude do expediente e introducindo unha serie de documentos que naquele momento faltaban. Como antes sinalou a portavoz do PSOE, algo se cumplimentou a trancas e barrancas. Queremos sinalar que isto vai dirixido fundamentalmente ao alcalde, aínda que tamén aos funcionarios e aos responsables das áreas que tramitan os expedientes, que non é a primeira vez que temos que encontrarnos na comisión con asuntos que veñen incompletos, con falta de documentación e sen que os representantes municipais poidan facerse unha idea clara e completa de cal vai ser o obxecto
da votación sobre que se vota. Pedimos de novo, como fixemos outras veces, que estas situacións non se repitan e tamén solicitamos da Alcaldía unha maior oportunidade de claridade á hora de formular propostas, porque queremos recordarlle que goberna vostede en minoría e, polo tanto, o mínimo de quen goberna en minoría é informar os grupos que completan esa maioría de que pensa facer. Creo que nos enteiramos de que pensaba facer hai 3 ou 4 días pola prensa. Cando o normal é que buscase un acordo, dado que os efectos do acordo que vamos a adoptar hoxe van ir máis alá deste ano, do seu mandato, probablemente máis alá dos mandatos que veñan detrás do seu, o normal é chegar a unha posición de acordo, de consenso entre os 3 grupos, intentado como mínimo. Non vale dicir o que hai son lentellas e se queres as comes e se non as deixas, porque a resposta a iso é non, mire, hoxe non vamos comer lentellas, comas usted, nos imos comer garbanzos. É así, é así. En política, incluso en política municipal e do Concello de Moaña. Ora ben, tendo en conta que o expediente foi mellorado, non notablemente, pero foi mellorado, que de alguma maneira se fixo caso ás nosas observacións, optamos, como xa fixemos noutros momentos, por permitir a adopción dos acordos que propón o Goberno municipal. Non porque teñamos plena confianza neles, nin porque esteamos absolutamente de acordo con eles. E máis, temos a certeza de que se van incumprir, porque a portavoz municipal do PSOE se esqueceu de citar outro aspecto que ten que asinar o alcalde, aparte deses 4 compromisos, que é o compromiso de ratificación e execución do plan de axuste, que hoxe a mañá dixo na prensa que non ten ninguna intención de executar, por H's, por B's ou por HB. Non ten intención de executar. Pero iso sí, mañán vai asinar un papel en que se vai comprometer como autor, supoño, a que vai cumprir ese plan de axuste, que non cumpriu ata agora. Se a min me din que isto é seriedade, pois, en fin, explíquenos onde está a seriedade. Sigo dicindo, nese caso non confiamos en nada de que vai a cumprir as outras 4 medidas, por cuestións de vontade e por cuestións técnicas, que é a parte do expediente que non se acaba de informar. Se é posible a aplicación das medidas que se exixen. E eu temome que a tramitación da factura electrónica, por poñer un caso simple e obrigatorio dentro de 6 meses, dada a actividade realizada nese sentido por parte do Goberno municipal, non se vai a poder cumprir. E xa non digamos as outras. É dicir, estamos, ao cabo, dándolle carta branca a papel mollado. Ora ben, tamén teño claro que non lle van a exixir que o cumpra. É simplemente gastar papel, papel, papel e papel e sacar noticias rechamantes antes das eleccións na televisión e na prensa, que neste caso o Goberno Central, pois tamén no BOE. Por isto, pensamos que había posibilidades máis beneficiosas para o Concello, polo menos de racionalizar a súa devolución do crédito, que facilitarían as posibilidades deste Concello funcione e que o Goberno municipal actual e os que veñan despois funcionen. Ola que sí,
exixían a adopción de compromisos que o alcalde xa asinou no plan de axuste, que hoxe no periódico di que non pensa cumprir e que despois lle parecen excesivos, cousa que é espectacular. Por exemplo, a reducción do gasto de funcionamento. Esa é a razón pola que o alcalde non propón aquilo, ou a actualización de taxas e impostos. Por poñer un caso. Esas cousas hai que ser valente e dicirlles aos veciños. Neste momento debese limpar o concello unha vez ou dúas a semana, cando Nucho se acorda de chamar a limpadora e hai unha libre para vir aquí a limpar. E senón, vinde comprobalo. Vinde comprobalo como están ás veces os baños, como están as escaleiras ou o salón de plenos. E eses son servicios municipais que neste momento xa están devaluados e prácticamente abandonados. E hai que ter a valentía de dicirlle aos veciños que é o que a situación na que estamos é o que se necesita deles, pensando todo o que queiramos e con todo o cariño do mundo nas familias e nas persoas e na mala situación económica que padece Moaña, que padece o país, pero tamén dicíndolle a que equivale a medida de barra libre para todos, que foi a que se aplicou neste concello durante toda a vida, e que non dá votos, sigo dicíndolle, creo que está demostrado, pero sí crea moitas dificultades, e ter a valentía de dicirlle aos veciños, que por esa razón, por non tomar unha serie de decisións que lle parecen dolorosas desde o punto de vista político ou a quen goberna, pois resulta que os servicios municipais seguirán deteriorándose, o concello vai ter serios problemas económicos, volvo a repetilo, para a devolución dos seus créditos a partir do mes de agosto e como mínimo ata o mes de decembro do ano 2015, os proveedores van ter dificultades engadidas para cobrar por falta de liquidez e probablemente incluso poida afectar en algún momento os traballadores, pero que non que xa está afectando os traballadores, xa está afectando o que é a reducción das do que é o número de traballadores e, por lo tanto, a sobrecarga de traballo nalgúns casos. Entón, o Partido Popular, e por iso nós non votamos a favor, o que está propoñéndonos é quedémonos parados. É como se dixera, mira, po que me queda no convento, pa un ano que vou estar aquí, non me vou meter... Vas a estar ti pa próxima. Pero o seu amigo cada vez está máis maleducado. Eu non sei como leva con usted as mesas. Me conoces, e a min que soy hecho de preguntar a usted. A usted de nada. De que está normalmente ao lado da casa. Pero coñezo... O que che digo eu, Quedanlle 4 amigos e os 4 chían moito. Quedanlle 4 amigos e os 4 chían moito. Que son sen vergüenza. Pero, alcalde. Pero ti crees que iso se lle pode dicir? Ademais, alguén coñecido e recoñecido que coñece todo Moaña e que, ademais, con todo o dereito do mundo, non me meto, é amigo persoal teu, que veña aquí a dicirme. Se acaso dixese algo del, pois podría ter razón a enfadarse comigo, pero estou falando en xeral da política municipal do Partido Popular, non deste señor a quen si coñece, a él e a súa familia, e pola que tiño respeto cando non fai o pago como agora. O pago fixete o diante de Dios. Que sei che preguntar eu aquí se me conoces de algo. Pero que é ese señor que falamos? Vamos a continuar. Remato xa para ayudarle a poñer orden. A decisión que adoptaron, señor alcalde, simplemente aquí quietos parados todos, nin vamos gastar, nin vamos recaudar, nin vamos xestionar e a ver se chega pronto
o 25 de maio de 2015 e a quen Deus ya dé, San Pedro ya bendiga, e non esas condicións de deixadez, que son as mesmas os últimos 2 anos, naturalmente non podemos apoiar a proposta que nos trae. Ora ben, tampouco vamos a impedir que a leve a cabo. Tampouco impedimos que a leve a cabo. Pasamos ao